vai a leira de millo aquí hai. E podíamos facer un paraugas, Manolo, porque ten traza de chover e igual nos viña ben abrigarnos. Para iso, o único que temos que facer é cortar un pendón do millo, outros chamanlle florón, polo primeiro nó, mirando de arriba para baixo, e facémoslle unha fendiña, así de xeito vertical polo tronco abaixo, duns 5 ou 7 centímetros aproximadamente. Facémoslle outra atravesada, así vamos separando o que van ser as futuras varas do paraugas. Abrímolas con xeitiño ata onde chegou a marca da fenda, e para que non nos rompan, claro, porque senón adeus paraugas. Sacámoslle as floriñas que nos quedan no resto do pendón e así deixamos única e exclusivamente a máis grande, que nos dá ata incluso para agarrarmos. Tiramos pola folla para baixo e temos aí o paraguas na posición de tornar a choiva. Se tiramos un bocadiño máis aínda, pois xa se vai acercando o paraugas ao que sería paraugas pechado. E para que nos quede aínda moito mellor, sacámoslle esas peliños que ten aí, esas peles, para que quede moito máis claro o que é o paraugas e máis atractivo á vista e torne mellor a choiva. Así xa estaría o parauguiñas feito e que chova, Manolo.